Warhol, Picasso, Van Gogh... Os cadros destes grandes artistas paseábanse hoxe pola Escola Infantil Municipal de Vilagarcía de Arousa. Os máis cativos celebraron a súa gala de Entroido e a temática escollida este ano foi a arte. Os bebés disfrazáronse de pintores e o resto da escola de cadros, pero tendo claro quen era autor de cada obra. Me llamo Mondrian, de Kandinsky, de Manian, de Van Gogh, de Kandinsky. Estes cadros levan o selo da comarca, porque non hai mellor maneira de aprender que disfrutando. Os disfraces foron creados polos escolares. Tras máis dun mes pintando, a escola lucía hoxe obras de arte por todas as paredes. Pois algúns teñen plantillas, entón deixamos os ocos das cores, e eles éncheras, pero eles fixeron primeiro un mural grande co mismo cuadro. Fixeron unhas láminas pequenas, e logo fan un disfraz sabendo perfectamente o que queren facer, a cor que va, onde vai e por que vai, non? A aposta por levar a arte aos máis cativos non rematará aquí. Nas próximas semanas visitarán exposicións e artistas da comarca chegaránse á escola para pintar con eles. Porque agora temos unha exposición dun pintor que se chama Guillermo Pedrosa, iremos a ver exposicións a Sala Rivas Briones, vendrán pintores de aquí da comarca para facer traballos con eles, pois algunha colaboración con cuadros, sempre facemos algunha cousa, ou instalacións, ou cuadros efímeros, ou algún cuadro participando eles cos pés, coas mans. As obras de momento quedarán na escola, pero quen sabe se no futuro veremos cadros nos grandes museos creados por estes cativos. Polo de pronto, xa demostraron que son uns grandes artistas.